Que tal, queridas seguidoras e seguidores do Diario de Ótamega? Imos tentar explicarlle nun vídeo curto como, dependendo da cor, a realidade pode ser unha ou outra. Estamos na Rúa da Igrexa, en Queirugás, no concello de Verín. Precisamente por estas obras que ven vostedes aquí, o rexedor, Gerardo Seoane, acaba de ser condenado por un delito contra a ordenación do territorio a 2 anos de prisión e outros 2 anos de inhabilitación para sufragio pasivo, é dicir, que non podería concorrer a uns novos comicios. Nesa vista oral foi, creo que fundamental, o testimonio de Vicente Carlos Martínez Polvorinos, que é o arquitecto municipal do concello de Verín. Precisamente, o 18 de setembro, hai uns días, o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza confirmaba o expediente disciplinario a 4 meses de suspensión das súas funcións a este home que declaraba contra o alcalde de Verín e dicía que o que temos aquí era unha obra de grande complexidade técnica. Vexamos en que consiste esa grande complexidade técnica. Colocar unhas árbores, por uns bancos, pavimentar con formigón e deixar, como poden comprobar, unha canalización dende aquel poste ata aquel para que este cable que ven por aquí de suministro eléctrico desapareza do ar e desapareza ese poste e acaba indo soterrado. Pois esta obra de grande complexidade técnica supón unha completa desvirtuación da apreciación do ben de interese cultural, o ben protegido que é a Igrexa de Queirugás. Sin embargo, xa estamos vestiditos de azul. Estamos no concello de Laza. Goberna o Partido Popular, José Ramón Barreal Novo. Igrexa de San Xoán Bautista, do século XVIII, 1701. Base do Xés de Laza. Distancia. Calculen vostedes. Esta construcción na finca dos Bacallanas de Laza perturba ou non perturba a apreciación dun ben protegido? Mira que mo poñen difícil, para vestir esta pequeña toga. Sin embargo, nin a Fiscalía Provincial, nin a Fiscala Especial de Medio Ambiente viron delito contra a ordenación do territorio ou unha presunta malversación de caudais públicos nesta obra. Parque Feiticeiro, o Parque de Santiago, o Bosque Máxico, aquí en Souteliño, no concello de Laza. Máis de medio millón de euros investidos no que vostedes están a ver. E non só iso, levantado, como poden comprobar, en solo rústico. Teóricamente, este tipo de construccións pódense levantar en solo rústico sempre que teñan que ver con algún tipo de actividade agrícola ou gandeira, ou que se poida establecer precisamente grazas a un plan especial de dotacións e infraestructuras que sexa autorizado pola Xunta de Galicia. Non concorren ningunha desas dúas circunstancias. Temos aquí esta cúpula que se está caíndo a cachos, levantada en solo rústico, leva así 10 anos, constitúe un verdadeiro perigo para a seguridade de todos os que se acheguen por aquí, como poden comprobar. Pero o delito, en sentenza, que non firme, está en Queirugás.